A Xunta contempla no ano 2023 un investimento na cidade de Pontevedra de 88 millóns de euros. Trátase dun incremento de 11 millóns con respecto a este exercicio. A maioría deses fondos irán para o Gran Montecelo, en concreto 64 millóns de euros. 88 millóns de euros, o que supón 11 millóns máis que o ano pasado, case un pouco máis do 14%, o que é o firme compromiso que temos cos pontevedreses para dar necesidades ás cuestións que se nos plantexan. Os orzamentos da Xunta do ano que ven destinarán á comarca do Salnés 35 millóns e medio de euros en contar plans específicos e outras liñas. A cantidade vai na liña dos últimos anos. Estamos nos movendo na mesma horquilla de entrada, que é en torno aos 30 e 40 millóns de euros, que é o punto de partida, o que demostra que o noso compromiso co Salnés é un compromiso firme, programado e coherente e que pretende dar continuidade no tempo. Dentro dos investimentos no Salnés salienta a partida destinada ao saneamento, pero que van 15 millóns de euros. Entre as actuacións, a ampliación da depuradora de Tragobe. Cambados de feito, segundo apunta o delegado da Xunta, é un dos municipios do Salnés que sae mellor parado nestas contas. É un dos concellos máis beneficiados nestas contas, xa que aí hai 4 actuacións estratégicas dotadas con máis de 6,5 millóns de euros. Estou a falar da edar de Tragobe, con 3,7 millóns, o colector de Cabanelas, con 1,1 millón, a mellora da rede de saneamento, con un pouquiño máis de 1 millón de euros, e tamén aquí en Tragobe, a ampliación da lonxa, con 726.000 euros. Para Vilagarcía vanse destinar uns 7 millóns de euros cunha partida específica para o novo centro de saúde. Non é a única mellora en infraestructuras sanitarias que se contemplan nos orzamentos. Recóllense, pois, os fondos necesarios para arrancar os centros de saúde de Vilagarcía de Arousa, Meis e a ampliación de Baltar no concello de Sanxenxo. O que volve quedar sen partida nos orzamentos da Xunta é o desdobre da vía rápida do Grove e a construción da autovía Vilagarcía-Pontevedra. De momento no se ha puesto en marcha, digamos, un estudio de viabilidad de esas dos obras, no por motivos técnicos, sino serán por motivos que a mí también se me escapan, ¿no? Me imagino que será porque no es el momento adecuado. Aínda que recoñecen que ambas obras teñen unha alta demanda entre a poboación da zona.